Onde vivan, estean onde estean, vostedes pois fan que de catro pasen a dúas. E, polo tanto, convértese nunha ceremonia caníbal, unha ceremonia caníbal de reunións puntuais para figurar nunha foto, para figurar, para dicir que facemos, pero que vai perder toda a súa efectividade e a súa posibilidad de concretar. Estamos de acordo co que se dixo aquí. É certo, a Lei 8/2007 de Policía de Galicia sería fundamental implementala, pero o que estamos aquí é falando de policías locais. Por iso nós nos centramos de forma directa nas eivas que se ven tanto no proxecto de lei que ofrece, nas modificacións que ofrece o Partido Popular, porque vostede di que garante a cobertura das prazas necesarias. Pregúntome como. Pregúntome como. E de que forma. E como va a garantir vostedes cando temos un corse orzamentario permanente? A ver como van facer. Vostede fala por falar, e o sabe, pero estamos nesa dinámica, nesa dialéctica, onde o que importa é simplemente restregar o bipartito que non souberon facer ben as cousas, e que vostedes sodes maravillosos e que ides pasar a historia. Pois ben, nós temos claro que ides pasar a historia, pero a historia por ser a legislatura onde se vulneraron e se degradaron máis os dereitos da cidadanía, onde se degradaron máis os servizos públicos e onde se pauperizou de forma absoluta o nivel de toda a cidadanía. E, polo tanto, non reclamamos coa devolución á totalidade que se cubra o servizo público con garantías en toda Galicia, para que favoreza a cidadanía nos seus dereitos de cidadanía. Vivan onde vivan. Con vostedes hai moitos concellos onde os cidadáns son de segunda clase. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias, señor Ron.